A Escola Infantil de Meaño foi unha das beneficiarias este ano do programa da Xunta que busca mellorar este tipo de instalacións. Ademais da creación dun comedor pros nenos, tamén se renovou parte do valado que pecha un dos patios, incrementando a seguridade na zona. Outra das melloras, a instalación dunha pantalla con proxector, busca familiarizar os alumnos coas novas tecnoloxías xa dende ben cativos. Conseguimos tamén poñer un proxector cunha pantalla para novas tecnoloxías e comprar diferentes xogos. Como vemos aquí neste patio, por xogos aquí, tamén colchonetas que están distribuídas polas distintas aulas e a última actuación, que está incluída na mesma subvención, pero esta parte da fora que foi este lateral que temos ás nosas espaldas, que antes existían uns setos que dividían isto, o que fixemos foi retiralos e crear este novo delimitación. En total, as melloras levadas a cabo supoñen un investimento duns 10.000 euros. Dende a Xunta explican que este tipo de intervencións permiten mellorar a calidade do ensino e o benestar dos pequenos que empregan estes centros día a día. É moi importante invertir nas escolas infantís porque consideramos que con isto estamos mellorando a calidade do servicio e, polo tanto, o benestar dos nosos nenos e nenas e tamén, en todo caso, das familias. Segundo os datos do Goberno galego, entre o 2016 e o 2017 destináronse 2,5 millóns de euros a mellorar a rede de escolas infantís de toda Galicia.